un dos pratos fortes ou para min o máis interesante probablemente das xornadas. Na mesa de recría imos sentar a ela a tres persoas que son voces autorizadas na materia. Carolina arrancará a mesa primeiro con unha breve exposición da primeira edade da xeatina. Carolina foi veterinaria un lote de anos no rancho das Neves de Zaragoza, probablemente o máis importante centro de recría case que de Europa. Rogelio Grille tamén estará sentado á mesa, tamén xestiona o centro de recría máis grande que hai en Galicia. Sentaremos tamén a Paco Sebastián, que vai ser como a voz discordante. Parece duns anos pa aquí que todos temos moi claro que hai que facer cas xeatas, el non está todo de acordo co que se ven propoñendo estes últimos anos, e de feito el fai a recría dun xeito diferente. E iso é o que vai facer interesantísima a mesa, que vai haber, se queres, certa polémica. Claro que invito a xente, en parte porque ás veces nos atopamos nas granxas con esas voces discordantes que nós, con moitísima autoridade, rebatimos. Bueno, pois quen quera escoitar a técnicos de prestixio, con moitísimo coñecemento, con moitísimas cousas que transmitir, como discuten e cada un defende cada unha das súas posturas, pois eu penso que non debe de faltar a esa mesa a escoitar.